Ten 24 anos e é neta de gaiteiro. Chamase Lorena e acaba de converterse na primeira licenciada en gaita de Galicia. Unha viguesa de apenas 24 anos acabase de converter na primeira muller galega licenciada en gaita. Para Lorena Freijeiro, 14 anos de duro traballo no Conservatorio Superior de Música de Vigo pagaron a pena. Tamén recoñece que tivo bons mestres como seu avó e o gaiteiro máis internacional, Carlos Núñez. De gaita, Lorena Freijeiro, que tal? Moi boas tardes. Oye, me imagino que un orgullo para ti o título, todos temos o título universitario nunha orla, pero ti poralo en casi de ouro, non? Bueno, sí, 14 anos no conservatorio. 14 anos? 14 anos no conservatorio. Eso sen repetir, é dicir, que é o que se tarda en obter esta licenciatura. Exactamente. Tes 17, o sea que empezaches de nena, claro. Teño 24. É unha nena, en calquera caso, aí estamos vendo en Alemania, no festival Magic Pipes. Pronuncias así, Magic Pipes, ou ten algunha pronunciación? Magic Pipes. Magic, eu é que son máis de francés, o inglés teño atragantado desde... Eu tamén. Sí? Oye, Lorena, con isto da música, máis que da gaita que viría despois, me imagino, quen te animou? Pois mira, eu tiña 7 anos e no colexio a miña profesora de música pois viu que tiña facultades para isto da música e decidiu falar cos meus pais para que me metese nunha escola de música. E nada, había que buscar un instrumento. E como o meu avó era gaiteiro, pois... Creo que un gaiteiro, ademais, moi coñecido en toda a Bisbarra, non? Como se chamaba o teu avó? Xulio Alonso. Tiña unha formación, un grupo, ademais, non? Sí, os Fragoselos, tocaba cos Fragoselos, xente dali de Coruso. Pois eso, pois decidín tocar a gaita. Entón, nada, entrei na Escola de Gaitas de Coruso e ali coñecín o meu primer profesor, Hipólito Cabezas. E dali a 2 anos, el recomendou aos meus pais que me meteran no conservatorio. E ali empecé, no conservatorio. No conservatorio, tendo, entre outros profesores, por exemplo, a Carlos Núñez, me parece, non? O meu primeiro profesor de conservatorio foi Carlos Núñez. Que tal era Carlos? Dando clase, era moi exixente? Non, era un profesor excelente, excelente. E por que as gaiteiras sodes todas tan guapas? Ai, non sei. Por isto é certo, o sea, non é un piropo gratuito, pero as gaiteiras galegas, que polo menos moitas das que coñecemos e así as máis, as que se están coñecendo máis, que sodes guapísimas. Vai co instrumento, vai con... Debe ir, non sei. Cos aires ou con algo. Alguén diría, me imagino, que isto era... O teu avó igual pensaba que isto era un instrumento de homes, non? Pois sí, pensaba que era un instrumento de homes e dicíame, ai, Loreniña, ti cando sesas maior, seguro que deixas a gaita, segurísimo. Meu avó, non, que non a vou a deixar, non. El estaba convencido que cando fose maior, deixaría a gaita. Tiveches tamén no escenario, creo que con Chieftains, non? Sí, gracias a Carlos Núñez. A Carlos, non? Sí. Unha sensación estupenda. Sí? Sí, al principio unos nervios terribles, pero logo moi ben, a xente genial. Sí? E vaste dedicar ao ensino, vaste dedicar a ser gaiteira de concerto, vas compaxinar, que vas facer ou que estás facendo? Pois, ao que aspiro é dar clases nun conservatorio. Sí? Sí. Eso é o que aspiro. Logo se veñen outras cousas, de tocar nos escenarios, con grupos, pois eu estou aberta a todo. Que vas a escoitar? Unha creación túa? Non, unha peciña de autor, de Pedro Lamas, chamase Reflexos da Outrora, unha peza moi lentiña, que toquei na proba de acceso a superior, e vamos a ver que tal sai. Pois será estupendamente. Mentras vas inflando fol, eu voume retirar daqui, porque non hai nada que máis me horrorice que estar chupando cámara cando hai un artista no escenario. O sea que salgo eu e a banqueta, os dous.
placer volver a recibirte nesta casa, e na casa da Galega, por suposto, posto que se de alguén é vosa desta televisión pública, porque xa estar moi arriba, pero eu creo que vas a chegar ao ceo. Moitísimas gracias, guapa. Gracias, gaiteira.